Sabes cal é o animal que ten que peinarse para poder nadar mellor? Sí, a nutria. Non é nutria, é lontra. Como se dicía? Lontras. As lontras son mamíferos semiacuáticos coñecidos por a súa axilidade na auga e o seu pelaxe suave e denso. Pasan a maior parte do tempo nadando e cazando peixes, crustáceos e outros animais acuáticos. O seu aspecto encantador e o seu comportamento amistoso fanos populares entre os amantes da natureza. As lontras son un componente vital dos ecosistemas acuáticos, xa que axudan a manter o equilibrio poblacional das súas presas e contribúen ao ciclo dos nutrientes nas masas da auga onde viven. Esta conversa recórdame que fai unha semana fun ao acuario de Lisboa e había unha nutria chamada Pauliña. Pois a min recórdame o... Apuntamento lusófono! Aunque non volo creades, lontra en galego é igual que en portugués. Lontra e lontra. Vaya coincidencias. Quen diría que o portugués e o galego son case o mesmo idioma? Dígocho eu!